Un acto máis da campaña En Galego Agora e Sempre celebrouse na parroquia do Lérez, en Pontevedra, en colaboración co Concello da cidade, a Deputación de Pontevedra, a Asociación Cedofeita e a Xunta de Galicia, nomeadamente a Secretaría Xeral da Lingua. Moitísimas grazas por estar aquí compartindo este momento tan simbólico como necesario. Hoxe falaremos de lingua, falará moita xente de lingua, pero tamén falaremos de memoria e identidade. Falaremos do dereito a sermos nós mesmos ata o final, de lembrarmos as persoas que amamos como foron realmente, na súa fala, nos seus afectos, na súa maneira de estar no mundo. Desde a Asociación de Funcionarias e Funcionarios pola Normalización Lingüística de Galicia, que eu hoxe aquí represento, levamos moitos anos impulsando esta campaña, unha campaña de restauración da memoria lingüística que denominamos En Galego Agora e Sempre. E facémolo porque hai unha realidade que desafina, que non encaixa.
Vivimos nun país onde o galego é a lingua natural de moitísimas persoas, de moita xente. Porén, cando chega o momento da despedida, o momento de lembrarnos dos seres queridos, o galego desaparece. E aquí está esa pregunta clave que nos facemos sempre. Por qué? Porque se unha persoa viviu en galego, sentiu en galego, expresouse sempre en galego, de súpeto aparece lembrada en castelán nunha lápida ou nunha esquela? Porque utilizar a lingua galega no seu recordo non é só unha cuestión estética, é unha cuestión de afecto e de sentimento. É unha cuestión de dignidade lingüística. Porque unha lingua é moito máis que un código de comunicación, é identidade, é vínculo, é casa. Por iso o sentimos, e negarlle ese espazo ao galego é negar unha parte fundamental do que somos. Os nosos camposantos están cheos de silencios impostos, de linguas mudas, de vidas que foron galegas e que incomprensiblemente rezan noutra lingua, na lingua castelá. Por iso, se aquí, no Lérez, queremos modificar ou intentar modificar esa realidade, porque cada palabra esculpida en galego nunha lápida ou escrita nunha esquela é un legado que deixamos para as novas xeracións. Nese espírito de renovación, non podemos esquecer a memoria de quen contribuiu de maneira moi singular á riqueza cultural de Galicia, José Silvén, ou Xoseo dos Monecos, ou Tragaestopa, ou Barriga Verde, que era como máis coñecido era, que durante toda a súa vida levou o teatro de monicreques por Galicia, facendo en galego, imprimindo alegría e emoción en cada actuación, e collendo a lingua galega, que non era a súa lingua porque o seu pai era francés, non era galego, collendo a lingua galega como bandeira. Sustituiremos a lápida de José e a súa esposa, escrita en castelán por outra en galego, para que sexa recordado na lingua que amou e utilizou sempre en vida, e agradecemos á familia, nomeadamente a Mari, a súa neta, a posibilidade de facelo. Moitísimas grazas. Porque lembrar en galego a alguén que viviu en galego debería ser o natural, non a excepción. Porque temos o dereito de deixar pegada en galego cando xa non estemos. Por iso, dende a Asociación de Funcionarios, seguimos a traballar. Levamos anos falando con concellos, con marmoleiros, con familias, con medios de comunicación, co tecido social e cultural de país. E facémolo por convicción, porque sabemos que cada pequeno xesto conta, que cada cambio suma, que cada vez que alguén escolle a lingua galega para levar e para lembrar a un sen querido, está axudando a construir un país moito máis coherente. Xaime Iglesias, biógrafo de José Silvén, puso en relevancia a figura de Barriga Verde e a importancia do seu espectáculo en galego. O Teatro de Bonecos de Xosé Silvén foi un fenómeno social e cultural que apareceu en Galicia nos dous primeiros terzos do século pasado e que non está todavía aínda suficientemente estudado. Pero de todos os xeitos sabemos algunhas cousas ás cales me vou a referir eu agora. Por exemplo, sabemos que o artífice deste espectáculo de títeres foi José Silvén Martínez, que aprendeu a técnica dos títeres en Portugal, en concreto na cidade de Porto. El relacionouse cos fantocheiros, que son os titiriteiros portugueses, que representaban o espectáculo de Don Roberto, un boneco relacionado coa comedia del arte italiana que tiña por cabeza Pulcinella. Entonces el viu aquel espectáculo e dixo, bueno, isto fago eu. E efectivamente fixo aplicándolle, como sempre na súa vida, a intelixencia e a lógica natural, sin máis complicación. E tamén observou que estes fantocheiros que recibían o nome popular de Robertos, pois tamén cada un deles tiña unha representación física do personaxe principal, é dicir, de Don Roberto. Non así a forma de ser, a súa conduta, que iso era semellante en todos. E entón Silvén dixo, pois eu fago un Don Roberto máis, pero en vez de poñerlle Don Roberto, puxolle Barriga Verde. E con Barriga Verde veu camiñando cara ao norte hasta chegar a Pontevedra, hasta chegar a Lérez, que xa chegou con Emerenciana, a súa compañeira de por vida, e empezou a facer o seu espectáculo.
José Silvén, a este boneco, que foi o boneco principal do seu espectáculo, pois deulle traballo de barbeiro, puxo de toureiro, enfrontouno ao soldado, ao portugués, e mesmo o puxo a pelexar co demo, e de todo saía vitorioso. Esa vitoria, ese enfrontamento con personaxes supostamente superiores a él, aos que él vencía, deulle unha popularidade tremenda a él, ao espectáculo, e mesmo a José Silvén, que tamén chegou a ser coñecido por Barriga Verde. Barriga Verde personaxe e Barriga Verde persoeiro andiveron polas festas de Galicia adiante, e con ese oficio é co que José Silvén e a familia se viviu durante a súa estancia entre nós. El dicía que a feira e a festa daba para comer non comendo moito, botando man da súa ironía que o caracterizaba. O espectáculo de Monifates foi durante bastantes anos unha das poucas manifestacións do teatro galego feito en galego, e José Silvén fixo o seu espectáculo de títeres en galego, coa naturalidade, se acaso, coa lóxica natural coa que debíamos falar todos o galego, porque el, que nacera en Extremadura e que vivira en Extremadura, vía que ali a xente falaba castelán e os espectáculos eran en castelán. Cando estivo en Portugal, os espectáculos eran en portugués, a xente falaba portugués. Cando chega a Galicia, el ve que a xente fala galego e fai o espectáculo en galego con toda a naturalidade do mundo, non? Aínda que o seu galego, non cabe dúda que, por lo menos nun principio, tiña certos ecos portugueses. Se cadra sen se dar conta, José Silvén, naquel tempo, estaba contribuindo á normalización da lingua galega e, sin darse conta, seguramente estaba facendo país. Para moita xente, o espectáculo de bonecos de José Silvén foi a única ocasión que tiveron de presenciar teatro galego e en galego. E tanto popularidade tivo que o seu espectáculo, moitas expresións, formaron parte do imaginario popular. Grazas a José Silvén, Galicia figura na historia do teatro popular de títeres europeos cun heroe propio, con Barriga Verde. Heroe que se relaciona con todos os bonecos que saíron, como dixen antes, da comedia de arte italiana, con Pulcinella a cabeza, é dicir, con Punch en Inglaterra, con Karspel en Alemania, con outros, con Polichinelle en Francia, con Petrushka en Rusia, etc. Tamén nas zonas de fala castelán había Don Cristóbal ou Cristovita, en Cataluña Titella, etc. Todos esos forman parte dunha familia que é a familia dos títeres populares europeos. Anxo García, dramaturgo e estudoso da obra de Barriga Verde, explicou como este abriu camiño ás futuras xeracións de titiriteiros galegos. Xosé Silvén para nós foi... que decir, cando empezamos a dedicarnos a isto non sabíamos a que nos estábamos dedicando. Ningún de nós era fillo dun titiriteiro ou aprendera con un titiriteiro, pero íramos todos falar de Xosé Silvén. E entón eso nos decidiu a un grupo de xente a investigar sobre esa figura e, polo menos, tratar de apreixar algo o seu legado. O que vou decir a mellor en menos de Xosé Silvén é máis da Asociación Cultural Morreu o Demo que montamos coa axuda de María e dos herdeiros de Xosé Silvén para reivindicar a súa figura como titiriteiro e a figura do seu personaxe, o títere tradicional que el usaba, un títere de luva, e tratar de recuperar esa forma de facer.
Quero dicir que a nosa asociación pois conseguiu algo nestes anos, conseguiu que ese títere que a familia conservou durante tanto tempo en tan bo estado, pois teña tres fillos de distintos pais e distintas nais, que un é o títere Viravolta, outro de títeres Alacrán e outro de Larrai Zurruzola, que é unha vasca que está aquí e que fai títeres en galego tamén. Os tres fillos de Barriga Verde están recuperando a tradición do títere tradicional e facendo que non morra en Galicia. En Galicia, teño que decir tamén, xa que estamos nesta época, neste momento, en moitas partes do mundo. A Asociación Internacional Unima Internacional, que é a asociación do mundo do teatro máis antiga que hai no mundo, que está vinculada a UNESCO, acaba de concederlle a Asociación Morreu o Demo, por a súa loita pola defensa do títere tradicional galego, un recoñecemento internacional que se entregará o 26 de maio en Corea do Sur, iba a decir do Norte, pero é en Corea do Sur. Ali irán dous representantes, a nosa presidenta e outra acompañante, a recoller ese premio. O presidente da Asociación de Veciños de Cerponzóns recordou a figura de Barriga Verde e anunciou a celebración dun novo acto de restauración da memoria lingüística na súa parroquia. É para min unha honra inmensa estar hoxe aquí nesta parroquia irmá de Lérez para render homenaxe a dous nomes que son parte fundamental da memoria viva do noso povo. José Silvén é o inesquecible Barriga Verde e a súa compañeira Merenciana Fernández. Barriga Verde foi moito máis que un artista, foi un rebelde da palabra, un activista da alegría, un loitador pola nosa identidade. Nos tempos máis escuros, cando falar galego era un acto de valentía, el percorreu Galicia coa súa barraca, cos seus moniquerques, co seu humor e coa súa maxia. E sempre coa nosa lingua por bandeira. Foi un home que fixo rir, reflexionar, soñar e todo iso en galego. E faino hoxe en día, porque os que sementan cultura en galego nunca morren. Fican para sempre no corazón dun pobo que non esquece. Esta homenaxe non é só un acto de lembranza, é un acto de xustiza. É dicirlle ao mundo que a nosa lingua, o noso xeito de sentir e de contar ao mundo non se cala, non se rinde, non desaparece. Porque hai quen, como Barriga Verde, lle dou vida en cada función, en cada estrada, en cada vila, en cada reconcho desta terra. E, ademais, quero aproveitar este momento tan especial para facer un anuncio en nome da Asociación de Veciños O Chedeiro de Cerponzóns, da que son parte da directiva, que nós tamén estamos xa nos trámites para celebrar un acto de exaltación da nosa lingua no noso cemiterio parroquial de San Vicente de Cerponzóns, un lugar que acollerá a palabra galega con dignidade, con emoción e con compromiso, porque queremos que ata no redadeiro intre da vida o galego nos acompañe, nos acubille e nos represente. Porque a nosa lingua é vida, é memoria e é futuro. Porque non hai liberdade sin lingua, non hai pobo sin palabra. É porque homenaxes como esta son semente de esperanza para as xeracións que veñen. Remato dándolle as gracias á organización pola invitación, gracias por seguir construindo o país desde o respeto e a memoria, e lembrade sempre, en galego, agora e sempre. Anxo Chamosa, de Forcarei, participou no acto recordando a figura de José Silvén desde unha óptica distinta. Eu vou procurar falar desde o punto de vista da figura de José Silvén, como enfocaba a súa arte ligada coa arquitectura. É importante, este home non só era un titiriteiro, aquela palabra, expresión que nas épocas podría considerarse, non sei se medio vulgar, pero este home era un verdadeiro artista, era un verdadeiro arquitecto da magia. Traía un guión así medianamente estruturado, pero vendo as caras a todos os que estades aquí, casi o vou deixar a un lado para convertirlo en unha charla sinxela, non? Este home, cando elaboraba os seus muñecos, os muñecreques, non só os facía como
un volumen arquitectónico, un conjunto, sino que esas formas que el lle daba tiñan algunha relación cos políticos, os ricos e intelectuales das zonas por onde el iba, hasta o extremo de que lle daba as formas singulares de cada un. É dicir, aquel que por circunstancias genéticas non salira moi ben parado pola súa estatura e andaba medio encorvado, el facía os seus monicreques con esa figura arquitectónica que tiñan aquelas persoas ilustradas. De forma que o pueblo, a xente donde ela actuaba, o identificaran perfectamente con aquela figura popular. Pero non só facía o volumen, conjunto do volumen da persona, sino que tamén talláballe os rasgos e facíalle os colores adecuados para cada persona. É dicir, este home era un verdadeiro arquitecto da tradición, é un verdadeiro arquitecto donde conxugaba o arte coa arquitectura. Os arquitectos, moitas veces, dámoslle solución arquitectónica ás necesidades humanas, as necesidades que ten o ser humano. Pero tamén os arquitectos sabemos ser artistas e sabemos reconocer as figuras destes homes que non poderon ser arquitectos de academia, pero foron arquitectos de sabiduría do povo. Alfonso Grande, de Parderrubias, Ourense, deu testemunha da necesidade de realizar actos como este porque os galegos teñen o dereito de vivir e morrer na súa lingua. Este tipo de actos son absolutamente necesarios, reiteralos ás veces que sexa necesario, e traballar co valor do exemplo en cada un dos povos, en cada unha das parroquias, para que eso se manteña. Porque igual de irrazonable, igual de sorprendente, igual de esquizofrénico que resultaría cos bonecos de barriga verde cando viñeron a faguer as súas actuacións a Galiza e cando o señor José Sirvén se trasladou de Portugal a Galiza, que fixeran as súas actuacións en castelán ou falaran en castelán, pois aínda moito máis esquizofrénico, inexplicable, que dá mostra de que hai algo que é necesario cambiar, é que nos cementerios, na nosa Galiza, na nosa terra, o 80 ou 90% das lápidas das personiñas e da xentiña que conocemos todos, que sempre falamos en galego, que sempre dixemos pai, nai, avó, que en todas as lápidas parece que perteneceramos a outro mundo, e as palabras pai, nai, avó, lembranza, se sustituyen por tu padre, tu madre, tu hijo, tus recuerdos de tus allegados. Pois eso evidentemente é necesario cambialo e evidentemente toda a xente que está organizando e que estamos organizando este tipo de actos estamos loitando porque eso sexa así, ca colaboración tamén que é absolutamente necesaria, desde logo, organizacións como as comunidades de montes, que tamén son algo que nos distingue e que ten unha entidade propia igual ca a lingua, por parte da administración dos concellos, que efectivamente todos os concellos, incluso de todos os signos políticos que están colaborando e están loitando para que ese valor do exemplo sirva para que mudemos eso. É só recordarvos, é dicir, a concienciación aos que estamos aquí supoños que non é o que necesitamos, pero simplemente a frase esa que temos todos que nunca nos esquezamos que se queremos ser e seguir sendo é necesario que permaneza a lingua e a cultura galega e que sea algo vivo e diario, non algo que se fala a nivel de política ou a nivel de foros culturais, pero que se perde no día a día, se perde na igrexa, se perde na rúa ou se perde nos cementerios. Mari, neta de José Silvén, agradeceu emocionada en nome da familia a homenaxe ao seu avó. A partir de aquí, despois de agradecer a todos os que
estades aquí, sobre todo veciños, amigos, que viveron con meus pais, con meus avós, xente moi cercana a eles. Para mí é máis especial que calquer discurso. Que os veciños que estamos aquí convivindo teña a lembranza, despois de tantos anos deles, pois é a maior ledicia de todas. A familia sempre estamos moi agradecidas, sobre todo cando se fan actos fora da casa, está ben, pero cerca da casa tamén é mellor. Eles viviron aquí sempre en galego, o seu traballo facíano en galego, entón que se reivindique, pois, é bonito. E non sei que máis decir, porque eles sempre viviron moi preto da xente, cercanos. É bonito que se recorde tamén a súa cercanía. A cercanía pasa por a lingua, por o día a día vivir en galego, e como galegos. Non sei máis que decir, porque as palabras ao final son baleiras, pero o sentimento sempre queda. María Xosé Abelleira, concelleira do BNG en Pontevedra, participou no acto en representación do seu concello que colaborou na súa celebración. Para min é un orgullo que se celebren este tipo de actos, da que a asociación cedo feita, como vos, como coorganizadores, celebredes un acto como este en defensa da nosa lingua. Unha lingua que, por desgracia, está nestes momentos, sobre todo a nivel xuventude, de baixo mínimos, e entonces actos como este fan que aportemos un pequeno grano de arena a que vayamos enorguñecéndonos dun idioma que é o que nos caracteriza como pobo galego. Antes faloume un compañeiro de Atril que non falaba o galego normativo e tal. O único galego mal falado é o que non se fala. O resto dos galegos están todos ben falados. Entonces temos que estar orgullosos. Eu aquí hoxe estou, aparte de orgullosa, emocionada. Eu vin a Mari medrar desde pequena, desde o cole. Para min é unha familia da parroquia moi querida. E ver que a xente está aquí hoxe amosando o seu apoio e o seu orgullo dun veciño como era José Silvén, que é o claro exemplo de que calquera pode falar galego, que non temos que sentir vergonza. Se alguén que veu de Extremadura conseguiu adoptar como propio o galego, nós, como galegos nativos, temos que estar inda máis orgullosos. Así que felicitarvos a todos os organizadores, á familia, e para mí é un orgullo estar aquí nun acto de defensa da lingua galega que tan merecida ten esta homenaxe. Moitísimas gracias a todos. O secretario xeral da Lingua, Valentín García Gómez, fundamentou a súa intervención na necesidade de normalizar a lingua galega tamén no entorno da memoria e lembranza dos nosos seres queridos. En galego agora é sempre por qué? Porque, evidentemente, os que nos dedicamos a normalizar a lingua galega, a impulsar o uso da nosa lingua, hai un ámbito que en Galicia nos é moi familiar, moi próximo, pero ainda así é moi delicado incidir nel, como é o dos últimos momentos, o do fin do ciclo da vida, e o recordo, a perpetuidade que se ten deses seres no momento en que os despedimos ou no momento en que os recordamos. Como é moi obvio decir, pois é unha decisión que hai que ter meditada antes, ou é difícil de tomar no propio momento en que nos dan a noticia ou que alguén desaparece do noso entorno. Son momentos moi delicados, momentos dunha intimidade moi profunda, para aparecer ali de repente dicindo, mira, tens que facer isto galego. Ben, como decidimos facelo dentro da Secretaría Xeral da Lingua e coa colaboración da Asociación de Funcionarios para a Normalización Lingüística desde hai moito tempo? Pois desta maneira que ven. En primeiro lugar, como acaba de dicir Carmen, pois dunha forma
en positivo, e alegre, e con música. Con esta música, como xe nos trouxeron os Chispas, nun ano, ademais, dedicado á tradición oral, nas nosas letras galegas, dicindo que, bueno, que o fin da vida e o recordo daqueles que viviron entre nós non ten por que ser unha cousa triste, evidentemente, é o fin dun ciclo, é o comezo de outro, non? É a propia bioloxía que é así. E, ao mesmo tempo, queremos facelo tamén lembrando algunhas persoas que unhas con máis relevancia social que outras, evidentemente, isto non é nada difícil cando programamos cunha persoa, cun patriarca das nosas letras, con ilustres académicos, catedráticos, que entregaron a súa vida a darlle a nosa literatura, a nosa historia, a nosa xeografía, páxinas de ouro, non? Parece que case cae de queixón neses casos, pero hai outro tipo de persoas que forman parte da nosa sociedade e que estruturalmente son moi importantes, porque axudaron a facer da nosa lingua, da nosa cultura, algo normal cando non o era en absoluto ou en tempos moito máis difíciles que o noso, e que por diversas razóns quedaron un pouco aí nese lugar de penumbra da historia, non? Hai uns días lembrábamos en Soutelo de Montes, por exemplo, de Avelino Cachafeiro, gaiteiro de Soutelo, aquel máis grande gaiteiro que Castelao dicía que o día que Galicia fose normal tería unha cátedra de gaita e sería para Avelino Cachafeiro Bugallo, non? E hoxe estamos ante un acto tamén moi especial, porque José Silvent, que non vou a repetir agora aquí o que voces moito máis autorizadas que a miña dixeron, fixo moi ben Xaime, Anxo de Viravolta tamén cando falou, porque eles coñecen a biografía e o propio oficio dos títeres, alguén que cun oficio modesto, un oficio ambulante naquela época, en que ser ambulante tamén era moito máis difícil que hoxe, pois dotou de humor, de alegría, seguramente de milleiros de risas, sobre todo nenos e nenas de Galicia inteira, nuns anos en que non era nada fácil rirse, ou polo menos non era nada fácil rirse con comodidade, porque ele fixo moitísimas cousas, inventou historias, inventou personaxes, trouxo esa escola italiana, esa escola portuguesa dos Barrigaverdes a Galicia, e decidiu quedarse aquí con Emerciana, coa súa muller, e decidiu optar por Lérez e pola nosa terra. Todo isto ten unha lectura moi positiva de José Silvent. E fixo unha escola que nos transmitiu os títeres hoxe en día. E todo iso temos que darlle un contido, temos que darlle un contexto, estar moi orgullosos de todo isto como pobo e como sociedade. Por iso temos que agradecerlle, en primeiro lugar, á familia, Mari e a túas primas que están hoxe aquí, tan orgullosas de ser netas de José Silvent e de Emerciana, porque eles foron importantes na nosa cultura. Aínda que non deixaran libros moi grosos escritos, aínda que non gañasen premios literarios voluminosos, o que fixeron foi levar a nosa lingua e a nosa forma de ver o mundo de parroquia en parroquia, de cidade en cidade, de lugar en lugar. Seguramente eles podían ter optado por traballar noutras cousas, pero eran artistas e levábano dentro e así o fixeron desde Lérez para Galicia inteira. Para todos os que formades parte do colectivo Galicizar Galicia e do colectivo de Asociación de Funcionarios pola Normalización Lingüística e todos os que viñestes hoxe aquí comprometervos a facer na vosa terra algo parecido a isto con persoeiros relevantes de Galicia. Porque só desde o orgullo como pobo buscaremos solución a problemas como o que temos coa lingua, aínda que temos outros moitos, como a nosa demografía, como Galicia, que é un lugar maravilloso para vivir, ten evidentemente retos que superar, e podemos buscar pistas, como non, en persoeiros como José Silvent e a súa forma de ver o mundo e a súa familia. Gloria haxa para el, cambiaremoslle agora a lápida para que sea a perpetuidade, como digo, recordados en galego, el en Merciana, e a vos formaredes parte desta pequena historia, ou unha gran historia, dependendo como se vexa. E rematámola así, como faría a el, non? Morreu demo, acabouse peseta. Os cantareiros do Lérez puxeron a nota musical no acto.
Restaurar a memoria lingüística das persoas que están soterradas nos camposantos pasa por sustituir as lápidas que están en castelán por outras en galego para recordo daquelas que viviron, traballaron, falaron e amaron durante toda a súa vida na nosa lingua. Con esa finalidade, quedaron colocadas unha placa xeral na entrada en memoria de todos os que xacen ali, porque grazas a eles Galicia segue a ter lingua e cultura de seu e outra na sepultura de José Silvén e a súa dona.